Imos presentar os instrumentos máis populares da India. O primeiro que vemos na pasarela é a tabla, instrumento de percusión. A continuación aparece o sitar, instrumento de corda. Juan e Lara preséntanos o Nagaswara. En cuarto lugar aparece o tasa. Trátase dun tambor pequeno con gran profundidade. O seguinte instrumento chámase esrar. Este instrumento que aparece na pasarela é o gopichana. Este fabuloso instrumento é o suarmanda. Juan e Lara preséntanos agora o kanjira, pequeno pandeiro cunha sonaxa. Este espectacular instrumento é o shanai. Estes instrumentos que nos traen Juan, Lara, Manuel e Sergio son dous taranjes.